San Xoán, porque me matriculou meu pai. Sí, dixo meu pai, pois, neno, tens que ir a ese cole. E dixen eu, pero papá, pero eu que fago nese cole? É un cole moi bonito, é un cole precioso, ten bosques, ten árbores, ten patio de recreo grande. E dixen eu, papá, pero eu sou un lobo, que fago aí no patio de recreo? E dixome ele, pero é que hai cousas que non sabes ainda o lindas que son. Hai un horto, en ese horto hai... Que hai no horto, rapaces? Galiñas! Galiñas, que dixo galiñas? Galiñas! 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 E parrulos! Hai parrulos tamén! Non saben desde que se alimenta un lobo? De que se alimenta un lobo, rapaces? Dixo meu pai, sí, falei ali con unha secretaria, unha rapaza rubia, e díxome, sí, hai uns nenos que son riquísimos, riquísimos. Me encantan os nenos. E sabedes que máis? Non sei tamén, aquela secretaria rubia falou non sei que dos valores e tal. Bueno, dixe que, bueno, amiga, as galiñas son o que me interesa. As galiñas. E os nenos, algún neno apetitoso hai por aquí. Algún neno apetitoso hai por aquí. Sí. Bueno, pues está. No. Agora xa me tenes no cole. Somos vos o novo, compañeiro. E oímos pasar bomba todo este ano. Sí, porque vou vos contar unha cousa. Que se faga a luz, por favor. Que teño que contar cousas a esta xente. Veño de moitos goles por aí adiante. En todos deixei a miña mazoupa por ali adiante. Pejada. E sabedes que? Tive moitos amigos. Vamos contar de todos eles. Algúns escribironme libros. Quen lle ten medo ao lobo? Quen non lle ten medo ao lobo? Quen non lle ten medo ao lobo? Yo, el lobo y las galletas. Yo no como galletas. ¿Qué come un lobo? Nenos, digo, galiñas. Galiñas. Parrulos. Nenos. No. Nenos, no. Sabedes como non me vou comer máis que a un par deles. Despois escribiron outro libro, Lobo, que medo. É casi tan feo como a mí. Contos tontos así un pouquinho de repitís. O Canrín e o lobo Crispín. O lobo non é Crispín. O home lobo. Este foi unha historia que me pasou a mí nun cole. Había un profesor que me estaba inflando xa as orellas e me tiña unha chazada, ñaca. Ao pouco salironlle unhas orellas de punta para arriba. Empezou a sair pelo polo lombo e convertiuse no profe lobo. Que locura. Lobo feroz. Aquí sí que se me
relata como son lobo feroz. Que non recorda aos tres porquiños. Ai, que ricos eran. Eran casi ibéricos, bueno, eran medio porcoceltas. E que decir da miña bela Carapuchiña Vermella. Aí foi onde me saiu o instinto de lobo. E sabedes que? Sabedes unha cousa? Pois que non son os contos saigo eu, e tamén saio nas películas, nos telefilmes, porque nadie se fai famoso si non sale nas películas. O entendedes? Quen quere salir nas películas? Nadie. Todos queren salir nas películas, pois eu que son famoso compañeiro deste ano, saio nas películas todas. En películas de animación, en películas de neno, en todas as películas que hai, sai un lobo feroz. E para que vexades algo do meu arte maléfico, vamos ensinar as películas máis pavorosas que teño. Empezamos con la canción, ¿no? Vamos ver esta película que nos vai a facer comprender unha serie de cousas sobre mí, sobre o lobo. Informática no bosque non pasa isto. Carapuchiña Vermella e o lobo feroz. Érase unha vez unha nena que vivía moi feliz na súa casa nun extremo dun fermoso bosque. Súa nai fixera unha fermosa capa vermella, por iso todo o mundo a coñecía como Carapuchiña Vermella. Un bo día, a nai mandou a Carapuchiña levar leite e mel a boiña que vivía noutro extremo do bosque. Ela, que non iba moi convencida, atopou polo camiño a un amigo noso, con non moi boas intencións. Preguntoulle a donde ía, e confiada Carapuchiña contoulle que ía a casa da boiña. O logo dixo, moi ben, vai polo camiño vermello, que é moito máis bonitiño, que eu irei polo azul, que é moito máis curtiño. O lobo chegou á casa da boa e petou. A boiña, que era moi lista, agochouse no armario. O lobo, pensando que a casa estaba baleira, disfrazouse da boiña e esperou a que chegara Carapuchiña. Carapuchiña, vendo a porta aberta, entrou a casa e preguntoulle: "A boiña, que rara estás? Será porque estou maliña aquí na camiña?" "A boiña, que todas máis grandes tes, non? Son para agradarte mellor, miña Carapuchiña." "A boiña, que orellas máis grandes tes. Son para olerte mellor,
enerxía. Isto non é moi sano, non? Si que, a que isto é sano? Que non? Eu creo que necesito vitaminas, E que tipo de vitamina que é? A C, vitamina C. Pois non sei se trouxe. Isto ten vitamina C agora. Es que ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Meriendas saudables, barras. Pero, señora, míreme, qué orejas más grandes tengo. Pero mirad qué focillo más grande tengo. preciosa, que lindo. Eu ningún das risa. ¿Cómo que? ¡Ay! ¿Cómo que? Pero vamos a ver. Mirad qué hoyos más grandes tengo. Mirad el rabo que son. Tengo ganas de comer algo y no me una parva precisamente. Dame unha magdalena, me cara a boca. ¿Pero qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí en este conto? ¿Qué pasa? Vamos a ver. Mirad qué boca más grande tengo. Eres dentes, grandes e blancos, desde con cepillos a diario. Que te pasa? Eu estaba solo para comerlas. Non tiña outra cousa que facer. Pero que é isto? O leñador, non me vedes. Que facedes? Eu pensei que precisaba disso. Axuda, o lobo feroz. No, xa arreglou solo. Vamos a ensinarles modais. Pode ser chegar a unha casa sen chamar a porta. No, primeiro onde está que non o ves? Primeiro tes que chamar a porta. Pum, pum. Pode ser. E a miña avoa vanche decir se podes entrar ou non na súa casa. E cando entres vas nos dar os bons días. Que eres un maleducado. Que isto de chegar e non decir nada. Veña, vaite para fora e volve. Aprende modais. Vese que non estudiaches no San Xoán. Pode ser. Son o leñador que tiña a ver se facía falta que me botaran a man. Mira, perdoa, Que pensei... necesitamos Non necesitamos un home. No, porque este mundo vive un segundo así y mucho enseñar cómo hay que actuar. Lobiño. Vou chegar a ti mala bazada como sigas a facer das túas. Mira, ¿qué hoyos más grandes tengo? ¿A que sí? ¿Son grandes o no? Que non nos das medo, lobo, non nos das medo. Haces... Dache medo, a mí medo. A mí A nada. mí tampouco me dá medo. Nada. De feito, é un niño moi lindo. Sí, pero luego ten fame, ¿sabes? Ten fame. Os contos agora cambiaron, non podes ir por aí comendo a xente, entendes? Era aquela que fago. Xa sabes que non, aquí os contos no San Xoán non funcionan igual que sempre. Daquela, ¿cómo se resolve este conto, Dios mío? Imos para ensinar como... Imos Carapuchiña. Ensinamos de como solucionamos as cousas aquí, Carapuchiña. Parece genial, veña. Imos de ensinar. Ti agarra por un brazo e por outro. ¿A dónde? ¿A dónde me llevas? Solo diálogo. ¿A dónde me llevas? No quiero comer. Ao reguncho do Teño diálogo. fame. Imos falar. Ali, no San Xoán, se falamos expectando o noso turno, contando todo o que nos pasa e sincerándonos co outro, solucionamos os problemas. Porque no San Xoán pasa unha cousa. Os contos
Imos aquí, nos encontrar así. Imos vos ensinar como se fai no San Xoán. Recuncho do diálogo. Era mellor o cuarto dos xamós. Era mellor. Recuncho do diálogo. Por que queremos dialogar coa fame que teño eu? Pero vamos a ver, como pode ser que as cousas se solucionen falando? A ver, vos solucionades as cousas falando? Vale. Ou seja, que neste cole solucionades as cousas falando, non comendo a nadie, non comedes a nadie, nin lle cortades unha orella, nin lle comedes un muslito solo, non. Bueno, vale. De todos modos, podemos decir unha cousa. Hai outros contos, nos que eu saio, e crédeme, ainda son máis feroz que Carapuchiña Vermella. Moito máis. Nos poñen ahora unha película na que eu son protagonista. E ides ver como arreglo eu as cousas. Ahora vos vou contar. O conto titúlase O lobo e os tres... Había unha vez 3 porquiños que vivían nun lindo bosque, pero tamén no bosque vivía un lobo que era moi malo e quería comelos. Entón, os 3 porquiños decidiron facer unha casa cada un. O primeiro fixo unha casa de palla, o segundo fixo unha casa de madeira e o terceiro fixo unha casa moi forte de tixolos de cemento. Ahora vengo bon. O lobo. No, lobo, xa che dixen que aquí as cousas non van como ti queres. Non, Non, e non lles vas facer nada aos porquiños, porque este conto aquí non se conta así. Imos ensinar como hai que actuar. E non vamos a actuar como ti queres actuar. Non lles vas facer daño aos porquiños. E a este neno, a este... Pero que entretidos están estos porquiños meus. Ai, que xamonciños veo por aí. Ai. Hola! Burros papar dun bocao. Vamos a ver. Aquí tenes unha confusión liseira. Veredes? A casa de pedra. Non, tienes que facer unha casa de palla, así, ben feitiña de palla, porque cando chega o vento, o mellor é ter unha casa de palla. Non lle gusta. Mira, porquiño, tes que facer unha casa de tablas, con
Eso sí, moita tabla punta a punta. Sí, fai caso. A ver. Mira, perdoa, pero que non necesitamos os tres e catro os consellos. Pero sabemos que traballando as tres xuntas construímos unha resistente e enxebre casa de pedra. Pero non, vaya. Maneira. Nos cooperamos. Nos traballamos sempre xuntas e facemos casa de pedra. Pero isto que é cooperación, tal vez. Que pode pasar aquí? Se fan unha casa de pedra, eu podo soplar todo o día que non a tiro. De maneira. No. Tedes toda a razón, porquiños. Cooperando, poden facer unha casa moito máis resistente para que o lobo non os coma. E ti es moi listo, lobiño, pero vou che dar unha labazada neste rabo que tes de coles. Non! Aos demais non se lles come, décheles facer a casa de pedra, anda. Bueno, pois, xa que non podo soplar, ala. Tomade! Vamos, é que xa está ben. Pero que se queremos, porquiños? Este conto aquí, contase como quero eu, non como queren os porquiños. Non, pesado. E que máis pesado? Este conto aquí non se conta así. Imos che ensinar como hai que actuar. E punto. Pois como vos decía, rapaces, eu son o mellor dos contos, son o campeón dos contos, o que come todo, o que gana. Pero non me está saliendo a cousa como eu quero. Pero vou vos contar unha cousa. Xa sei que idea teño. Vou coller un conto no que non aparezo eu e vou ser o protagonista porque eu son lobo, lobero, come... Pensei que xa non vos acordabades dos apelidos do vosso compañeiro lobo feroz. Lobo lobeiro come carneiro. Lobo lobeiro come carneiro. Lobo lobeiro come carneiro. Que pouca memoria tedes. Pois vou vos contar agora un conto no que o lobo non é o protagonista, pero eu vou ser o protagonista. Déjale aí, profe de música.
ver cando botan a un da pandilla. Entón aproveítase, porque ese ser está vulnerable. Pero vamos a ver. Outra vez ríndote dos males alleos, outra vez? No me río, no. Sí, sí. Vou tener que pegar unha bola e bajar despois outra vez. Aquí non queremos que ninguén exclúa a ninguén de ningún grupo. E aí estaban a facer. Daquela como pode ser este conto? É que non sei. Pois desde logo aquí no San Xoán non se fai iso. O patiño non debería estar fora do grupo dos seus irmáns. Así que este conto aquí non se conta así. Vimos ensinar como hai que actuar. E ti pórtate ben, lobiño, vou te ter vixiado. De verdade que eu levo moito tempo con estas amigas. Síntome moi querido. O que te vas a quedar sen amigos, vas a sentir como sigas con esa actitude. Coas nosas diferenzas, cousa que o lobo parece ser que aínda non é capaz de entender. Ai, se no fondo non é tan malo. E agora imos cantar todos o que xa sabemos. Este conto aquí non se conta así. Imos ensinar como hai que actuar. Este conto aquí non se conta así. Non vale desachar como especial.
Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. O mellor é de lobos, ou tamén doutro animal. Pode ser de sereas ou tamén dun paspallar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá.